Bueno, pues viñamos unha representación do padroado da Fundación Moncho Reboiras a depositar aquí un ramo para conmemorar o que son os 39 anos do seu asesinato. Estamos falando de un camarada, de un compañeiro que foi un revolucionario na defensa dos intereses de Galicia e da súa clase traballadora e, polo tanto, como fundación queremos manter vivo o seu recordo, máxime nos tempos que corren en que todo polo que o loitou está a ser de novo duramente atacado. Estamos a falar das condicións de vida e de traballo da clase traballadora galega que, como consecuencia das políticas do Partido Popular, pois están a sufrir un forte retroceso na nosa terra, todo o que ten que ver tamén ca defensa dos dereitos e da soberanía do noso país, que tamén froito do proceso de centralización que se está dando no Estado, pois cada vez máis os nosos dereitos e o noso recoñecemento como povo están a ser vulnerados, e polo tanto é fundamental recordar figuras como Moncho de Boiras que deron a súa vida para conseguir unha Galiza libre, unha Galiza soberana, unha Galiza dona dos seus destinos e para facer realidade, pois, unha vida e unhas condicións de traballo dignas no noso país da clase traballadora galega. Polo tanto, estamos aquí para recordar eso e recoller o seu legado e seguir mantendo firme diante do noso povo pois o que foi a súa defensa deses intereses e desas condicións de vida para o noso país e polos que ele deu a vida. É o mellor homenaxe que lle podemos facer, é recordalo e seguir mantendo viva as súas reivindicacións e a súa ideoloxía, non?